Aínda que xogan menos que na de Nadal, a lotaría do neno segue tendo moito éxito entre os barbanzáns. A 3 días do sorteo hai colas en case todas as administracións. Esta mañá era obrigado guardar cola en todas as administracións de lotaría que visitamos, e aínda que non todos agardaban para comprar lotaría do neno, o certo é que as vendas para o sorteo de Reis están indo mellor do esperado. Solemos comprar dos para la de Navidad e dos en la del niño. Bueno, este xogan, pero eu non xogo nada, a verdade é que este ano non xoguei nada. Pero, bueno, está ben xogar, porque sin xogar non toca. Pois a mitad, xogamos 13 décimos. Agora non sei se será a mitad aínda. Si, sempre xoga moito menos. Seguen sen ter o tirón da lotaría de Nadal, pero a tradición do neno ten moitos adeptos, entre eles aqueles que confían en que a sorte lle sorría neste comezo de ano, despois de que a fortuna pasase de longo no sorteo de decembro. Algo sí, a ver se recupero o que perdín en Navidad. Porque en Navidad xoguei bastante. E nada, un décimo a devolver e do resto... Bueno, pero a costumbre que hai xa, non? De Navidad nada. Xoguei bastante, xoguei uns 460 euros, tuve un reentrego, nada, solamente. Nada. Vai xogar menos nesta maneira. Sí, vou xogar menos. Xogase máis na outra, pero, como digo outro, pois hai que xogar cando se pode. Pois non tocou nada, a pedreas, nada máis, pero bueno, xa estamos contentos. Como non veña outra, xa estamos contentos. A ver se agora repetimos, que algo tamén ainda temos. De ser os afortunados, coa chuvia de millóns, algúns xa teñen claro a que destinarían o premio. Levamos para regalar, porque nós estamos en Alemania e marchamos o sábado. Entonces, pois para regalar. Deixamos un fillo aquí agora e vamos a ver se podemos nós volver. Marchamos o día 4 para lá e ao mellor xa temos que volver o día 6. Toque ou non toque, o importante é seguir mantendo a ilusión e desexar que os Reis Magos nos agasallen cun 10º premiado.